A Fundación Monte Castrobe é unha sociedade presidida polo Goberno de Meis. Dende as últimas eleccións, o cargo ostentouno o concelleiro Xosé Ramón Vidal, pero este xoves anunciou a súa dimisión. O motivo é unha carta asinada por algúns dos traballadores do club de golf exixindo o seu cese ao non estar de acordo coas súas decisións. Ese escrito eu personalmente non entendo, e precisamente porque non entendo, despois das cousas, dos logros que conseguimos, porque eu conseguín chegar a un acordo cos traballadores de recepción para mellorar as súas condicións laborales e poder conciliar. Entón, esa xente tamén firma, o sea, eu... Non toda, evidentemente. Hai parte da xente que tamén firma, non? E entonces, pois claro, eu síntome totalmente, pois... non amparado, non? Segundo explica o concelleiro, os logros durante estes anos foron varios, como devolver os salarios que se debían aos traballadores, sanear as contas do club eliminando a débeda que tiña de 200.000 euros, aumentar nun 15% os socios, crear máis torneos e renovar o campo e os materiais, entre outras medidas. Os asinantes pedían ademais un aumento de salario, xustamente as dúas cuestións que presentou nunha moción o BNG ao pouco de presentarse este escrito. Por iso, dende o PSOE consideran que detrás desta cuestión hai motivos políticos. Falta un ano para as eleccións, os grupos políticos estánse movendo e o que é curioso é que despois de que presenten estes dous escritos, os traballadores, inmediatamente, unha hora despois, o BNG presentou unha moción co mesmo contido. A alcaldesa de Meis indicaba que algúns dos asinantes ya aseguraron que foran enganados. Pero tamén teño que decir que algún dos que afirmaron, pois a min contactaron comigo estes días dicindo que estaban arrepentidos e que ao mellor quen lle puxera o papel para firmar non lle explicou exactamente para o que estaban asinando, non? Tras a dimisión de Xosé Ramón Vidal, o cargo o asumirá agora Marta Giraldez. A alcaldesa presidirá a fundación o que resta de mandato e asume o cargo como un reto ilusionante. A mí me gustan os retos e sei que teño un reto complicado en este ano que me queda por diante, pero tamén é certo que en cousas peores me teño visto. Entonces vamos a intentar remar todos no mesmo sentido. Sei que vou a contar coa axuda dos meus compañeiros e compañeiras e con José Ramón, que é o que máis sabe, porque estuvo durante 3 anos empapándose de todo este tema. Entonces, bueno, pues a partir de hoxe eu vou a ser a presidenta da Fundación Monte Castrobe. O vindeiro día 9 de xuño terá lugar unha nova reunión do patronato da Fundación Monte Castrobe. Esa será a primeira reunión que Marta Giraldez presidirá no seu novo cargo.